Sabemos perfectamente que non existe esa posición de equilibrio que vostedes defenden constantemente e o que existe é o triunfo da colonización da lingua castelá sobre a galega en todos os aspectos, non só nos usos na vida en sociedade, senón tamén desde o punto de vista interno lingüístico onde o galego está sendo erosionado cada vez máis pola lingua castelá. É dicir, unha colonización dobre. A Carta Europea da Lingua Regionais e Minoritarias xa a comentamos. A propia Xunta de Galicia fixo un xogo. Agora sí me interesa, agora non me interesa. Agora sí apoio o que di o informe, agora non. Así aconteceu nas dúas comparecencias que fixeron vostedes na comisión, onde o principio non era tan alarmante e os datos non eran a ter en conta, e na última comparecencia do señor Valentín pois sí que había que telo en conta e facían vostedes un xogo malabar, porque se demostrou claramente que o informe que se mandou por parte do Estado os expertos pois era un informe baseado en información sesgadas, manipuladas, falsas, literalmente, sobre o que acontece na realidade con respecto aos espazos, aos usos, medios de comunicación, etc., onde non é posible realmente, ás veces, usar a lingua galega, e vostedes pois facían uso incluso de outorgarse méritos que está levando a cabo a sociedade civil organizándose. Por exemplo, en plataformas digitais, pois vostedes mesmos otorgábanse esos méritos, cando vostedes o que fan é mirar para outro lado, cando un medio de comunicación determinado ten problemas. Aquí aconteceu, pois, por exemplo, con Galicia Hoxe, ou con outro xornal de Galicia, outros medios que, por forza, non por placer, se viron obrigados a quedar relegados a unha tribuna digital. Pero vostedes, incluso eso, fan un xogo retórico coas palabras para camuflar a súa desastrosa política en materia lingüística. E sobre todo hai outros erros que vostedes din que hai un elevado coñecemento da lingua galega. Claro que sí, pero coñecemento, tamén coñecemos os osos do Homo afarensis, pero eso non é uso, non hai espazos de uso. E polo tanto, coñecer pode ser que coñezamos un obxecto que está nun museo, é querido, sentido, está aí, o gardamos, pero non o usamos. E nós, o que dicimos é que hai que usar a lingua galega e que hai que ter a posibilidade de poder usala nas mesmas condicións, coa mesma igualdade de oportunidades que os que usan a lingua castelá. E iso non acontece, e moito menos no que son esas estruturas que vostedes ás veces chaman de seducción, que son as estruturas de lecer. Pois vostedes miren e a ver se no lecer para un mozo galego-galega que queira usar o galego e galega, pois é doado, pois o millor en películas que non están dobradas, non están subtituladas, etc. E vostedes aí ainda non responderon a por que non se pode poder asistir a un filme subtitulado en lingua galega nesas plataformas de pago, onde sí se ve o catalán e euskera, inglés e toda a lingua, pero o galego parece ser que é inexistente. A Carta Europea foi ben clara, é dicir, en materia lingüística, en materia de ensino, en materia de xustiza, en materia da administración pública e servizos públicos, en materia de medios de comunicación, etc. En todo, hai unha severa advertencia, que así non se pode seguir, porque o que se fai é perder precisamente o que necesitamos, que é máis persoas que usen a lingua galega de forma constante, é dicir, monolingües en lingua galega. E, de feito, algo que vostedes non queren, lóxicamente, porque teñen vostedes a súa estrategia, que é eso do bilingüismo harmónico, xa o dixemos, a través dun decreto que é infumable e que fai que a lingua galega perda precisamente relevancia e importancia nas aulas, pois vostedes aférranse a unha falacia permanentemente. E é así, é dicir, e nos non podemos defender baixo ningún contexto que a falacia sexa a que faga que a lingua galega perda e perda cada vez máis monolingües en lingua galega. E por iso é preciso que os centros educativos tamén se favorezan nos contextos en que sexa pertinente a inmersión lingüística en lingua galega. É unha recomendación da Carta Europea, é algo extremo para vostedes, pero o mellor é a forma de poder salvar o futuro dos falantes en lingua galega, dos falantes
monolingües en lingua galega e non que coñezan a lingua galega, pero que non a usen nunca. Nada máis e moitas grazas. Gracias, señor Romero.